un placer estar aquí representando a denominación de orixe no marco do Circular Ecosystems. Son superimportantes estas xornadas de poda para o aprendizaxe e a mellora de todos os viticultores da denominación de orixe. Todos os viticultores que poideran acercarse aquí a estas xornadas sería importantísimo porque se aprenden cousas novas e cousas que non se están facendo de todo ben. A experiencia de hoxe foi formidable porque onte tivemos clase práctica e hoxe podemos pôr en valor e practicar no medio porque é o máis importante. Ao final as clases teóricas quedanse sempre nunha diapositiva e podemos ver como formar, confundirnos, rectificar e practicar todo o que vimos onte. Sí, a verdad que foi enriquecedora a experiencia e deberíanse facer moitas máis neste sentido porque moitas veces pensamos que estamos facendo as cousas ben e logo realmente encontrámonos con dos profesionales deste calado e nos enseñan e nos dicen realmente como podemos facer para mellorar as nosas viñas. Así que está ben, moi ben. Ademais, este tipo de accións permiten xuntarnos a compañeiros de varias zonas nas que podemos compartir coñecementos e ampliar así a nosa formación. E tamén é fantástico ter unha finca de experimentación e de ensaios porque permítenos un pouco practicar sin medo a ter erros e ver os erros que tiveron compañeiros anteriores. Esta formación me ha parecido muy interesante, sobre todo ahora en esta situación de cambio climático y bueno, pues es una tendencia que tenemos que alistarnos todos en todas las DOs para ir cuidando más las viñas y que puedan durar muchísimo más de una manera respetuosa con el ambiente. Eu aprendín moitas cousas que non sabía. O máis importante para min foi ver a cepa por dentro. Eso de ver a cepa cortada ao medio para ver como por onde vai o alimento e por onde revolve o que lle podemos facer se arrimamos ou non arrimamos o corte pareceme moi importante. Quizá para a asesora económica necesitamos máis prácticas, non sei sin máis viñas, pero máis prácticas que nos repitan os docentes que estaban moi ben, moi ben. Moi interesante, sobre todo que nos tempos que están hoxe, que as prisas e tal se descuidan as podas, non? Entón que se xeneran, ao final, moitas enfermedades da madeira, que se van vendo cada vez máis e por calquera DO que vayas, hai moitas. Entón que é moi interesante o curso en sí, e bueno, e que se aprenden cosas que descoñecer moito.